Preto de 100 persoas ateigaron a igrexa de Santa María de Sanguiñeda, no concello de Mos, nun emotivo acto de restauración da memoria lingüística en homenaxe a Dona María Jesús Herrero, Susi, do Grupo Malvela. Rosani, Jesu e Roberto, grazas pola vosa boa disposición ante a proposta de galeguizar o epitafio da vosa nai e grazas por acompañarnos. Agradezo o convite da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística que desde 1984, case nada, preocúpase e ocúpase de restaurar e dinamizar o idioma de Galicia. Grazas Xosé González, sempre guieiro indispensable, grazas Carme, pola dilixencia, polo bo facer. Se, por exemplo, traemos a nosa memoria o Día de Defuntos do ano pasado, podemos comprobar na nosa memoria, no noso recordo, que centos e centos de persoas que camiñaron por aquí e alrededor do cemiterio, que viñan visitar os seus defuntos e defuntas, falaban en galego. O curioso é que, mentres falaban en galego das súas lembranzas, preguntaban pola veciñanza, estaban ao lado de sepulturas que termaban e terman doutro idioma. Isto é o que fai necesario o Día da Restauración da Memoria Lingüística, que as persoas que nos antecederon, que nos legaron unha cultura, uns valores, un idioma, é dicir, un tesouro identitario, que recuperen a súa verdadeira personalidade e que esta sexa unha lembranza inmorredoira para sempre. Compre facermos unha reflexión ante dita distorsión lingüística, ante esta especie de inercia ilóxica que ven de tempos idos, nos que o noso idioma foi asoballado e desa marxinación xermolaron prexuizos lingüísticos que magoaron a autoestima do noso pobo. Doulle paso a Carme, funcionaria do Concello de Redondela e secretaria da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, que participa neste acto e fálanos doutras experiencias desenvolvidas neste eido dos que é boa coñecedora. Boa tarde a todos vostedes. Estou aquí, como decían antes, representando a Asociación de Funcionarios e Funcionarias pola Normalización Lingüística de Galicia, unha entidade que ven dende hai 40 anos traballando pola normalización e uso da nosa lingua en distintos espazos e, polo tanto, tamén nestes espazos de memoria. E facémolo porque consideramos que os cemiterios deberán ser reflexo dunha sociedade que ten entre os seus valores aqueles que a conforman como un pobo con lingua e cultura de seu. Porén, esta non é a realidade co que nos atopamos, xa que unha mínima parte das lápidas dos nosos camposantos rezan en galego. Algo incomprensible, pois aínda que os datos do uso do galego non son nada favorables en franxas de idade moi novas, nas franxas de maior idade siguen sendo maioritarias aquelas persoas que se comunicaron ou se comunican sempre en lingua galega. Por iso non ten sentido que unha vida que se viviu plenamente galeguizada, cando chega o momento do pasamento, o momento da morte, sexa recordada en outro idioma que non representa a esa persoa. Chamámoslle a estes actos Restauración da Memoria Lingüística de Galicia, en recordo e agradecemento de todas as persoas que se hacen nestes espazos, porque grazas a eles Galicia sigue sendo e sigue tendo cultura e lingua de seu. E facémolo honrando a persoas que con diferentes trayectorias vitais traballaron pola dignificación da nosa lingua e da nosa cultura. Ao longo destes anos, temos feito por todo o territorio galego multitude de actos, restaurando a memoria de musicólogos, médicos, médicas, cegos que cantaron a Galicia, canteiros, gaiteiros. Incluso ano pasado, en Parderrubias, no Concello da Merca, recuperamos ou honramos a memoria de unha sanadora, de unha parteira. Hoxe, aquí, queremos rendir tributo e rendir homenaxe a unha muller que dedicou toda a súa vida á música tradicional e que formou parte, como se ten dito xa, do Grupo Malvela, María Jesús Herrero. Neste ano no que o Día das Letras galegas se dedica ás cantareiras e pandereteiras, esta homenaxe aínda ten un significado moito máis especial, porque foron as mulleres as que tradicionalmente preservaron a lingua creando unha poesía popular que a través dos séculos se foi transmitindo de avoas a netas, de nais a fillas ou de veciñas a outras veciñas. Porque a historia é de quen a conta e a historia sempre foi contada por homes.
Por ese motivo, as mulleres foron esquecidas da historia, e non somente no ámbito musical, que é o que estamos falando hoxe aquí, senón tamén noutras disciplinas. A imaxe que perviviu a través dos séculos sempre foi a de un gaiteiro acompañado por un tambor ou por un pandeiro, tocado tamén por un home. As mulleres quedaron relegadas á esfera privada, no anonimato, a pesar de que foron elas as que transmitiron, compuxeron as cancións populares. Por iso, se sentimos unha profunda emoción ao lembrar a mulleres que, como María Xesús Herrero, converteron a música non só en arte, senón tamén en parte fundamental da existencia da nosa cultura. A súa voz, os seus acordes e a súa xenerosidade non só nos trouxeron alegría e recordos, senón que tamén foron un vehículo para transmitir a lingua que tanto queremos e que tanto nos representa. A restauración da súa memoria a través da sustitución da lápida non só é un acto simbólico, é un acto de recoñecemento e dignificación a toda unha xeración de mulleres que loitaron porque a nosa música e a nosa lingua non se extinguirá. Con cada nota que entoaron e cada canción que compartiron, deron un paso para preservar a tradición e para ensinar ás futuras xeracións a importancia de valorar e defender a nosa lingua, porque a lingua galega é a chave da nosa identidade e a música tradicional un dos seus máis fermosos expoñentes. A entrega de María Xesús e todas as cantareiras e pandereteiras é un legado que debemos honrar e invito a todos os presentes a reflexionar sobre a importancia de manter viva a nosa lingua, así como a memoria das persoas que loitaron por unha Galicia rica e diversa. A filla de Susi dirixiuse emocionada ao público agradecendo en nome da familia o acto en recordo da súa nai. Miña naiciña, como miña nai ningunha, que me quentou a cariña co calordiño da súa. Estes versos de Rosalía sempre os cantaba a nosa nai. Gustáballe moito a música galega, a música foi vida para ela. Ata cociñando, cantaba e podíamos saber o seu estado de ánimo según o ton que empregado, decidindo se facerlle compaña ou sair pitando. Tiña sempre ilusión por ir aos ensaios e as actuacións ata o punto de estar ingresada no hospital e pedirte permiso aos médicos para acudir á actuación que tiveron en Negreira, un día que nunca esqueceremos. Estas fotos son dese día. A nosa nai foi moi feliz cantando a música da nosa terra, mágoa que nos deixou demasiado cedo. Ainda tiña moito que cantar. Gracias. Chega o momento da música sanadora, como dicía Rosani, a cargo das mulleres de Malvela, e tamén dos seus músicos, mulleres galegas con sabedoría e non só sabedoría musical, mulleres que colleron o facho daquelas que este 17 de maio serán homenaxeadas xunto á poesía popular. Cos seus cantares crean vínculos afectivos co idioma, alicerzan a identidade e poñen de manifesto o valor da oralidade. Oliveiriña da serra, o ventiño leva flor, só a min ninguén me leva para o pé do meu amor. Oliveiriña da serra, o vento leva a mar.
esta peza que vamos a tocar agora, aprendí eu cando iba á escola, fai nada hai uns días. Dunha mestra da Coruña que nos enseñou, foi a que nos enseñou a cantar en galego e a bailar tamén algo. Cando estaba prohibido, porque eu sempre falei galego desde que nacín, pero ao entrar na escola había que falar castelán, pero eu entraba, falaba castelán dentro, pero en canto que salía para fora a miña lengua era o galego. Entonces quedoume esa peza. Eu nunca me sentín unha paleta por falar galego, nunca. Viví na Coruña, falei galego toda a miña vida e sigo falando e morrerei falando galego. E viva a nosa cultura, por sempre. Son mulleres con forza, son mulleres que animan, que alegran a vida e ademais que están orgullosas da súa cultura e do seu idioma. Bueno, eu daríalles outro aplauso. Teño que pedir disculpas porque esquecín nomear a Uxía e case que é un pecado, non? Non quero cometelo e moito menos aquí onde estou, non? Despois desta sanación, despois deste momento tan bonito e tan entrañable, vai nos falar agora o crego da parroquia, José Antonio Eiró, afeito a desenvolver o seu labor entre galegofalantes e tamén consciente da importancia que iso conleva. Comezo contando unha anécdota personal. Hai uns días escoitaba un concerto de fados e a cantante interpretaba a canción Lela.
aínda que non son especialmente nostálxico. Esta canción sempre espertou algo en min, sobre todo nos últimos anos da miña vida. Con certa curiosidade, e desculpen a miña ignorancia, puxenme a buscar de quen era a canción. Como saberán, a canción está tomada duns versos de Castelao, da obra Os vellos non deben namorarse. Toda unha icona da nosa cultura galega. E fago un pouco de plaxio, cambiando o título da obra por Os vellos non deben esquecerse. Este acontecemento está fondamente ligado á memoria, pero non a unha memoria que solamente se encarga de reter uns contidos máis ou menos organizados. Poderíamos decir unha memoria a curto prazo. O acto de hoxe fala de conservar unha memoria a longo prazo. Unha memoria que nos fala de persoas, de lugares determinados, de raíces que forxan a nosa identidade. Ser nun pobo e nun pobo galego. Hai unha expresión utilizada no imaxinario que ilustra isto que estou falando. Moitas veces preguntamos, e ti de quen ves sendo? Esta pregunta non solamente fai referencia a un nombre concreto, senón a unha identidade, a un lugar, a unha maneira de estar e de interpretar o mundo. Sempre dixen cheo de orgullo que son neto de Viruca e de Generoso, os meus avós. Un neno que se criou, viviu, aprendeu a traballar, aínda que me fixen cura para non traballar, e a falar ato de hoxe na lingua da aldea. Este acto fala da historia personal e comunitaria de todos nós, cada un coa súa única e irrepetible historia, pero que é reflexo de algo máis grande. Cada un de nós leva a súa historia gravada na mente, pero sobre todo no corazón. Por iso digo que os vellos non deben esquecerse, porque eles son fonte de inspiración, de loita, por unha terra e unha forma de ver o mundo moi determinada. Esa historia tamén se enraiza nunha lingua determinada, a lingua galega, na que tantos homes e mulleres se expresaron, ilusionaron, traballaron, namoraron e mesmo morreron. Esta lingua é a raíz na que todos nos enxertamos, na que vivimos e que nos nutre, polo que compre que a coidemos, que a reguemos para que as súas raíces, que son as nosas, que son as miñas, que son as de todos ustedes, non se murchen nin mermen. Non esquezamos nunca que gracias á nosa lingua, tantas veces feita menos, é a que nos caracteriza e que nos fai ser un pobo único, auténtico, que gusta de celebrar na súa lingua, de compartir na súa lingua e mesmo na súa lingua expresar o seu último adeus. Sexamos persoas agradecidas e loitemos para que as nosas raíces non se sequen, senón que en cada neno, mozo, adulto e vello sigan florecendo nunha eterna primavera, que nos faga sentir orgullo pola nosa identidade, pola nosa terra e pola nosa lingua. Remato facendo referencia a un anuncio. Vivamos, pensemos, amemos, coidemos e morramos como galegos. Paca Adega, amiga de Susi, recordou coas súas palabras os seus comenzos no entorno da música, de man de Ana e Uxía Senlle, e o que iso representou nas súas vidas. Moi boas tardes a todos e a todas. Teño a honra de falar nesta celebración porque moito antes teño a honra, ao prazer de ser amiga de Susi. As dúas comezamos xa con certa idade a recibir clases de pandeireta coa nosa querida Ana Senlle. Tiñamos fillos, fillas, criados e decidimos dedicarnos tempo. Unha tarde á semana íamos cantar e mallar a pandeireta, porque sempre nos chamara a música, mas non tivemos a oportunidade de asistir a actividades musicais. Empezamos en Chan do Bosque, pertenece tamén aquí a Mos, onde ademais de aprender cantares diferentes, os que xa sabíamos desde ben novas. Atopamos persoas boas, xenerosas, e que nos abriron as súas portas dos seus corazóns. Logo formamos o Grupo Fonteliño, do Porriño. E, por último, chegamos a Malvela. Sempre da man de Ana. En Malvela, con dirección de Uxía.
Nas primeiras actuacións estábamos temerosas de que o público non o pasase ben, de facelo mal, de esquecernos a letra. Pero foi andando o tempo e descubrimos que os nosos cantares eran ben recibidos e incluso acompañados pola xente que os cantaba e bailaba. Podo dicir, sen medo a enganarme, que a Susi e a min mesma e as demais compañeiras a nosa música tradicional converteunos en mulleres valentes, expelidas, sabias e solidarias. Tamén nos amosou que o noso idioma é o que falamos dende ben pequechas. É o que mellor nos representa, o que nos dá seguridade e que nos fai únicas. A Agrupación de Gaiteiros Sistra de Coruxo, coa súa música, celebrou tamén o Día da Restauración da Memoria Lingüística de Galicia. Estamos moi honrados e moi agradecidos de poder participar neste tipo de actos, porque os que xa levamos máis de 40 anos nesto e percorrendo diferentes lugares, falando con xente maior, da cal a maioría non vive, pero tedes que saber que en ningún dos casos ninguén nos falou castelán. Sempre nos falaron galego e, por tanto, creo que as despedidas deberían de ser galego cando sean despedidas. Entón, nós ahora mismo tuvemos a sorte de traballar xa coa Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, que está facendo un traballo bestial. Fai uns meses en Lira, con un dos proxectos que estamos facendo ahora sobre un gaiteiro, e para nós é unha honra ver estas lápidas e eses epitafios tan significativos, porque cando nós vamos aos cementerios a conseguir datos da xente para centrar as épocas anteriores, realmente nos dá algo de mágoa pensar que o noso gaiteiro que morreu fai 100 anos aínda teña a lápida en castelán. Por tanto, vou rematar, vamos a empezar con unha marcha procesional que nós tocamos sempre en honra a todas aquelas persoas que xa non están. Chámase a Marcha Procesional dos Tornillos. E ainda que alguén pensa que hai unha virxen dos Tornillos, non é certo. Os Tornillos era un grupo de Moaña de principios do século pasado que tuvemos a sorte de estar con familiares que nos la pasaron e dende logo dedicarlle a Malvela, que a verdad que nunca coincidimos nun escenario, non? Uxía, nunca. Temos que remediar eso, Bueno, a Marcha Procesional dos Tornillos concretamente a ti, Uxía, vaiche sonar, porque a recollemos nos, foi a primeira peza ademais que recollemos alá polos 80, moitos. Así que vamos, como nos entendemos isto como unha festa, nos vamos a rachar, vale? Empezamos coa marcha procesional e rachamos. Vamos tocar unha marcha e 3 pezas, vale? Moitas gracias.
Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, resaltou a importancia de preservar a lingua galega, especialmente nos momentos de despedida e nos espazos de memoria. Neste fermoso templo, pois poidamos falar de restauración da memoria lingüística, de promover a lingua da galega, en definitiva, nalgo tan especial en calquera cultura, pero se cabe máis aínda na cultura galega, como é ese momento de despedir aos nosos difuntos, verdade? Os que xa deixan de estar físicamente, pero pasan a incorporarse a un dos patrimonios máis grandes que ten calquera ser humano, que é a memoria. En ese lugar da memoria, nese lugar onde están a perpetuidade, mentras que nós os coidemos e os recordemos, hai tamén un espazo lingüístico. A lingua é unha parte importantísima do reflexo de como vivimos, de como queremos relacionarnos, de como queremos estar, verdade? E se estamos en galego, nun concello onde tanto galego se fala como en Mos, pois debemos ser recordados en galego tamén. Debemos ter ese galego sempre presente a hora de que nos falten os nosos e tamén a hora de transmitir, igual que transmitimos outras moitas cousas, outros moitos desexos, outras moitas disposicións en mandas testamentarias ou verbalmente aos nosos, que o día que teñan que despedirnos a nós, que tamén o fagan na nosa lingua, que nos recorden a nosa lingua. É algo moi fermoso, moi bonito, e que debemos coller como unha parte da vida, falar disto sen complexos. Como fan Armalvela, un dos grupos de voces femeninas máis coñecidos e recoñecidos en todo Galicia, eu antes emocioneime cando vos oín na televisión de Galicia falar disto, non? Porque nós queremos que a nosa compañeira Susi, que xa non pode cantar con nós, pero si a temos ubicada, si a temos localizada no recordo, vai a estar en galego para sempre, non? E isto é algo do máis fermoso que pode facer calquera cultura, e facelo desde o punto de vista positivo, amable, de inducir e de chamar a nosa sociedade a que guardemos entre todos e todas o tesouro máis grande que ten a nosa cultura, que é a lingua, non? Que é ter un idioma propio, é algo do máis fermoso e do máis valioso que pode ter cultura ninguna, é máis unha lingua próxima como a nosa, asociada sempre pois, a valores tan importantes como pode ser a lírica medieval, os camiños de Santiago, a inmensa cultura galega, porque en realidade Galicia temos a sorte de que é unha cultura moi forte e moi potente, así o é tamén na nosa lingua. Que sigades cantando a Armalvela por moitísimo tempo máis, facer dunha forma tan estupenda como facedes. Tamén os do Grupo Xistra que nos agasallaron con esta música xa tamén moi alegre e que case nos induce a celebrar e a recordar aos nosos como seguramente eles queren, non? Con alegría, con satisfacción, facéndonos bater os pés con ritmo. Así o celebramos hoxe aquí en Mos, onde teño que vir moi a miúdo porque hai moitísima actividade cultural e tócame vir moitas veces no ano. Iso é que significa pois que a cultura e a lingua en Mos están moi vivas, ademais da fraterna amizade que me brindade sempre. Moitísimas grazas á Asociación de Funcionarios, ao Concello de Mos, a esta igrexa e sobre todo a Xistra e sobre todo a Armalvela. Seguida así, como diría don Álvaro Cunqueiro, por 1000 primaveras máis para a lingua galega. A alcaldesa de Mos comprometeuse a que actos como este se celebren anualmente en diferentes parroquias do seu concello, subliñando a necesidade de defender a identidade colectiva desde o traballo, a entrega e a valentía das mulleres galegas. Moi boa tarde a todos e a todas. Creo que estamos todos vivindo un momento diferente que nunca habíamos vivido e vai a ser inolvidable. Querida Eva, non sei onde estás, pero sí que o estades conseguindo que sea un día inolvidable, e aquí quedo comprometida e aquí deixo o meu compromiso de que este sea o primeiro de moitos. Eu sinto que hoxe estamos poñendo en valor a lingua, pero tamén a cultura, pero tamén as mulleres rurais, as mulleres valentes, como ben decía Paca, que falaba de que poder cantar, poder formar parte de Malvela, poder estar en ese curso de pandeireta, lles fixo sentirse valentes. E eu eso que sinto cando as vexo, non solamente a elas, sino a todas as mulleres de Mos, que foron quen de, en un momento dado da súa vida, dedicarlle a si mesmas o tempo libre que podían. Ademais de ser o eixo das familias, de ser nais, de ser aboas, de ser mulleres traballadoras, de ser mulleres da casa, piares da familia, pois as mulleres, que son o centro de todo, en algún momento decidiron tamén facer pandeireta e aprender a ver como funcionaba a vida cultural. E aquí en Mos é un vivo reflexo, a cantidade de mulleres de todas as parroquias que se fixeron teatreiras, palilleiras, pandereteiras, cantareiras, e eu sinto unha profunda admiración por todas elas,
Por suposto, moitísimo respeto e tanto cariño. Cando vos veía Malvelas, eu me emociono sempre con vos. Dende que empecéi en esta vida pública maravillosa, traballando por vos admirei sempre. Teño que darvos as gracias sempre por todo o que aprendín de vos, porque sodes unhas mulleres verdadeiramente entregadas ao voso concello, á vosa cultura municipal, mulleres humildes, mulleres sinxelas, mulleres, pero que sodes capaces de entrar nos nosos corazóns. Eu me acordo da señora Carmen, para non deixar a ningunha atrás, porque son unhas cuantas as que xa non están, pero falo da señora Carmen, e quizás da última que faleceu, que foi Adela, non? E, por suposto, hoxe Susi. E entonces me acordo aquí, ademais, dese funeral de Adela, que estuvestedes todas, e vos vexo ademais a todas, cando falamos hoxe de Susi, vexo vos as lágrimas nos ollos, e digo, carai, que valentes son ademais, non? Porque son capaces de cantar, de manter o tipo, como se dice, e deben de ter o corazón partido, porque eu sei todo o que compartides cando son horas, e moitas horas a semana que estades xuntas, e cando falta unha, falta moitísimo, verdad? Vos convertides nunha familia, e cando falta unha de vos, pois é un trociño menos que queda Malvela. Pero están todas aí arriba véndonos. Hoxe nos temos que acordar de todas elas porque elas están felices. Están felices de que estemos aquí en este lugar maravilloso de Sanguiñeda, Santa María, que é a que rixe esta parroquia, e tamén me vou acordar de Santiago. Pois nos acollen aquí, querido cura párroco, gracias por abrirnos as portas desta parroquia, nos acollen para poñervos a todas e a todos en valor. Quería tamén darlle as gracias, como fixo Valentín, a Carmen e a todas as persoas que representades esta asociación de funcionarios, que facedes un gran traballo e que, por suposto, a partir de hoxe, pois aquí teredes unha aliada máis, e cando eu digo isto non o digo de broma, non o digo por quedar ben aquí, é que efectivamente aquí me tedes para seguir facendo todo o que mos necesite para colaborar en que permaneza a memoria lingüística. Na entrada do Camposanto descubriuse unha placa en memoria de todos os que alí xacen, en agradecemento á súa contribución na defensa da lingua e da cultura galegas. Descubriuse despois a lápida en galego de María Jesús, na que rezan as palabras "Por ti resoan no val muiñeiras e alalás". Ai la lelo, ai la la. Uxíasenlle honrou a memoria de Susi cantando o Alalá das Mariñas. E o Grupo Sistra de Coruxo sumouse a este tributo ás cantareiras e pandereteiras, creando un ambiente festivo en recordo dunha muller que viviu e sentiu a Galicia no seu corazón.